O Banco Central Europeo quere renovar uns billetes que levan xa un cuarto de século prácticamente sen cambios, tanto para modernizar a súa imaxe como tamén para incorporar novos elementos de seguridade fronte ás falsificacións. Ata o de agora, seguro que se dan conta, os billetes que temos nas nosas mans non representan a un país en concreto, senón que son imaxes máis ben abstractas de pontes ou outros elementos arquitectónicos. Pero agora o BCE quere que reflicten mellor a identidade europea e propón dúas coleccións, unha dedicada á cultura, con imaxes como, por exemplo, como esta que teño na miña man, que non é un billete legal, pero é para que vexan o exemplo, este billete de 5 euros coa imaxe de María Callas, a soprano María Callas, ou tamén este outro billete de 20 euros coa imaxe da física e premio Nobel Marie Curie. A outra colección estaría inspirada na natureza, en aves, por exemplo, como este billete de 50 euros moito máis colorido, ou senón tamén en institucións europeas, que noutro billete preséntanos o edificio da Comisión Europea, que xusto é o que temos aquí o noso carón en Bruxelas. Como ti ben dicías, podemos votar todos ata o 21 de setembro a través da páxina oficial do Banco Central Europeo polo noso favorito. O deseño definitivo coñecerase a finais deste ano, aínda que os novos billetes tardarán aínda varios anos en chegar ata os nosos petos.